empezar por presentar a persoas que me acompañan aquí nesta roda de prensa. Estamos aquí reunidos para nada. A miña esquerda, Xulio Vicente, que é un conferencista antiga, acusado polo conflito este. O compañeiro Clodomiro Montero, que é o secretario noso da Federación da Banca. E despois os letrados autores da querela, que son Guillermo Presa e Xan Díaz del Río, e eu que son o Suso Seixo. Bueno, pois a roda de prensa para anunciarvos que imos a presentar unha querela criminal e leos contra quen vai destinada. A querela criminal contra José Luis Méndez López, na súa condición de ex-director xeral da entidade Caixa de Aforros de Galicia, contra Mauro Varela, ex-presidente do Consello de Administración tamén desta Caixa de Aforros, e contra os demais membros do Consello de Administración, Comisión de Control e Comité de Dirección da extinta Caja de Ahorros de Galicia, Caixa Galicia, así como contra Julio Fernández Galloso, ex-presidente do Consello de Administración da extinta Caixa de Aforros de Vigo, Ourense e Pontevedra, Caixa Nova, e demais membros do Consello de Administración e Comisión de Control da mesma Caixa, da Caixa Nova. Contra José Luis Pego Alonso, na súa condición de ex-director general tamén desta Caixa, de Caixa Nova, así como contra os membros do Consello de Administración e director xeral da Caixa de Aforros Nova Caixa Galicia e dos membros do Consello de Administración e director xeral de Nova Caixa Galiza Banco. Así como contra as persoas xurídicas que Caixa de Aforros de Nova Caixa Galicia, entidade bancaria de Nova Caixa Galicia Banco, pola comisión dos seguintes presuntos delitos: delitos de estafa, de apropiación indebida, de estafa de inversores, de publicidade engañosa, de falsedade de contas anuales, de administración fraudulenta e desleal, de abuso de información privilexiada e de maquinación para alterar o precio das cousas. Bueno, esta é a querela criminal que imos a presentar na Audiencia Nacional. O motivo de que finalmente decidíramos como FIGA facer unha querela destas características é motivado porque, primeiro, estamos ante un problema social e económico moi importante, son moitos miles de galegos e galegas